Froizmar ten a súa sede aquí en Poio, pero o seu centro de operacións no Porto de Vigo. Trátase da plataforma loxística do grupo para a distribución de peixe e marisco fresco. Os seus 30 traballadores están chamados á folga para os días 10, 11 e 12 deste mes, reclamando horarios laborais dignos. A CIGA denuncia que a empresa non está respectando os seus descansos semanais. Isto ben provocado pola negativa da empresa a negociar cos representantes legais dos traballadores uns horarios onde se respeta o descanso semanal de 48 horas ininterrumpidas, porque a empresa ven incumplindo desde sempre ese descanso semanal. Na CIGA indican que os primeiros intentos de negociar coa empresa non deron resultado. A Central Nacionalista denunciou a situación no pasado mes de decembro en Inspección de Traballo, que a continuación emitiu un informe onde require a implantación duns novos horarios. A nova proposta tampouco gustou ao sindicato. Ese cuadro de horarios que vemos está feito con moi mala fe, porque concentra, neses horarios sí que se establece que realmente, evidentemente, tienen que entregar uns horarios a Inspección de Traballo onde se cumplan as 48 horas de descanso, e así o fan, pero concentran toda a miseria duns horarios na mitad da plantilla, onde estes traballadores fanos ir a traballar xornadas de traballo diarias de 2 horas e media e ata 3 horas de xornada. Falamos de colectivos de chóferes que van a traballar solo 2 horas e media. Polo que les propoñen un sistema rotatorio de quendas entre todo o cadro de persoal. A nosa proposta sempre foi encaminhada un pouquiño a un sistema rotatorio de turnos, donde todo o mundo tivera dereito a rotar o mesmo. Si un libraba un sábado unha semana, o semana seguinte o libraba outro. O sea, que se podían perfectamente establecer uns horarios rotativos, donde todo o mundo podera descansar por igual. De momento, segundo a CIGA, a actitude da empresa non é a máis positiva para tentar chegar a un acordo, porén confían en que a convocatoria do paro de 3 xornadas sirva para que a dirección reaccione e, polo menos, comece a negociar por fin unhas condicións que non discriminen a unha parte dos operarios.